Os clubes de deportes acuáticos de Pontevedra poderán contar coas piscinas do complexo deportivo Fundación Rías do Sur para adestrar e competir. Un acordo entre a Fundación propietaria das instalacións e o Concello evitará o seu peche, previsto para mañá, 1 de abril. Asinar un convenio coa Fundación Rías do Sur para garantizar o funcionamento da lámina de agua en Pontemuiños, non só da piscina de 25, sino tamén da de 50, até o 31 de decembro. No marco deste acordo, o Concello asumirá o custo do funcionamento das dúas piscinas, fará unha achega de 200.000 euros. Con varias condicións. A máis importante, primeiro, que se poña en funcionamento a piscina olímpica, porque é imprescindible, non, para atender toda a demanda que hai de uso de lámina de agua, que se garantice que todos os clubes teñan o dereito de adestrar e facer competicións deportivas en Rías do Sur. Rías do Sur terá que xustificar os gastos que lle xera o funcionamento das piscinas. Unha vez pechado o acordo, estarán funcionando nun prazo de 15 ou 20 días. A curto prazo é que hai unha serie de clubes en Pontevedra que necesitan lámina de agua e que temos unha lámina de agua que é un privilexio e temos que poñela a funcionar e deixarnos, se me permitides esa expresión, de caralladas, non? Dende o goberno local apuntan que non foi sinxelo atopar a fórmula para manter as piscinas abertas polo conflito entre a Fundación e Supera despois de que a empresa abandonara as instalacións. Con esta solución a curto prazo, o Concello Rías do Sur danse ata finais de ano para atopar unha solución definitiva. Pero eso todo ten que resolver a Fundación. Por eso nos damos un plazo hasta final de ano para ver se esas cousas se aclaran e deixamos resolto definitivamente o funcionamento da piscina, que é unha instalación deportiva da que estamos orgullosos, que somos un privilexio respecto a outras cidades. Non hai ninguna cidade que teña unha piscina olímpica con capacidade de adestramento. Logo, despois está tamén, nos queremos que dentro deses clubes entre tamén o Centro de Tecnificación Deportiva. Hoxe, Concello e Fundación celebraron a segunda reunión para pechar as negociacións. Segundo o acordado, as arcas municipais achegarán os custos de funcionamento, pero serán os clubes usuarios Sapo, Galaico Sincro, Galaico e Waterpolo os que teñan que poñer os socorristas.